responsables de prestar o servicio non nos chaman, non nos reciben, non temos a mesa aberta de diálogo, saímos á calle a reivindicar que se nos teña en conta, que se valore o noso posto, que se aprobe dunha vez a nosa fixeza dos contratos, e non temos novas ninguna dende principio de mes. Parece que non lles importa ter os parques de bombeiros pechados e non dar o servizo á cidadanía a cal nos debemos todos. E hoxe levamos unha hora de retraso porque están identificándonos a todos un por un e revisando bolsillos como se fósemos delincuentes. Non somos delincuentes, non ten sentido ningún esta toma de DNIs un por un e revisar todos os bolsillos retrasando o noso acto unha hora. Solo se arreglan as cousas sentados nunha mesa falando cos responsables. E se non nos convocan é imposible arranxar nada.